Actividade de ocio. Dediquemos algún momento do día a realizar actividades de ocio individual ou en familia. En Cultura temos variadas opcións para gozar do tempo de lecer e hai moitas propostas dende o noso propio concello. Podemos escoitar música e cantala e tamén tocar un instrumento, ver películas ou as nosas series favoritas, ler algún artigo, revistas de moda, periódicos da nosa interese ou algún libro. Hai moitas editoriais e autores que permiten descargar as súas obras literarias de balde. Dedicar tempo a xogar en solitario, en familia ou incluso coa veciñanza a través dos balcóns. Gozar de visitas virtuais aos museos. E tamén facer unha ampla gama de cursos e charlas online gratuitos. Se non dispomos de ordenador ou acceso a internet, podemos repasar álbumes de fotos de familiares e amigos, crear unha listaxe de cousas que quizáis non podamos facer agora, pero sí planificalas para cando isto remate. Podemos pintar, colorear mandalas, facer algún prato especial na cociña. O gozo é saudable e necesario, e máis nunha situación como que estamos a vivir. Agora ben, non todo pode ser disfrute. Cando un dedica todo o día a actividades de ocio, estas deixarán de ser gratificantes.